Imos coa información deportiva. Ribeira, Puebla, Rianxo e Cabo de Cruz disputarán o territorial de Traineiriñas. En total serán 10 os equipos da comarca que participen na proba de Rianxo este fin de semana. A Pobra acollía este fin de semana pasado a xornada da Liga Norte que permite clasificarse aos equipos para o Campeonato Galego que terá lugar este fin de semana en Rianxo, e na súa gran maioría dos equipos do Barbanza destacaron sobre todo as traineiriñas de Cabo de Cruz, que conseguiron a clasificación para as tres categorías, tanto nos absolutos masculino e femenino, así como na categoría juvenil, onde tamén se alzaron co triunfo. Así mesmo, nas categorías absolutas masculina tamén participarán Rianxo e Puebla, que lograron a clasificación tamén. Doutra banda, en feminino, Puebla, Ribeira e Rianxo acompañarán as boirenses. E finalmente, na categoría juvenil, Cabo de Cruz, Puebla e Náutico Ribeira competirán no territorial. Deste xeito, serán 10 os equipos do Barbanza os que busquen un billete para o torneo nacional este fin de semana a través do Campeonato Galego disputado en Rianxo.